Bueno, dende a Sociedade Deportiva Compostela quería agradecer a Galicia Calidade que, se non me equivoco, por cuarto ano consecutivo patrocinan as camisetas de adestramento do club. Para nós é un orgullo ser embaixador dunha marca, quizás da mellor marca que temos en Galicia, porque todo o mundo que entra na tenda vai ser os ollos a estas camisetas, a este logo que representa tanto para nós, e simplemente agradecer esa confianza en nós, ese compromiso co club, e esperemos seguir dándolle a difusión que merece unha marca tan importante como nós, como Galicia Calidade. Bueno, pola miña parte, agradecer infinito o Compos que dende o primeiro momento quixera contar co selo de garantía coa certificación de Galicia Calidade, e agora que estamos con Turismo de Galicia, para nós si cabe todavía aínda máis importante que esta marca nosa da Xunta sexa pois a publicidade, xa non publicidade, senón a marca que patrocine pois a un equipo de tanta calidade como é o Compos. Pois nada, para Turismo de Galicia, para o director da Axencia de Turismo de Galicia, onde agora está Galicia Calidade, pois é unha gran satisfacción renovar esta presencia da marca nas camisetas da SD Compostela, un equipo que leva o nome de Galicia por todos os rincóns. A verdade é que esa unión entre Galicia Calidade e a Sociedade Deportiva Compostela é unha unión que ten moito éxito e que, bueno, vai durar moito tempo, porque como decía o responsable da sociedade, a marca e as camisetas do Compos, pois, bueno, parece que funcionan perfectamente, e que a xente que visita esta tenda, pois, bueno, ve perfectamente ese maridaxe entre a nosa marca Galicia Calidade e a SD Compostela.